Ola, boas tardes, benvidos, benvidas, moitísimas gracias, de verdade que estamos super emocionados de que esteades esta tarde aquí, moitísimas gracias por acompañarnos. Somos Yolanda Castaño, Jesús Andrés Tejada e Isa Carabatos, eles son os suxeitos, e hoxe esta tarde queremos tendermos a mano. Fálase da soedade do traballo creativo, da soedade, neste caso da escrita. Por iso paga a pena tender a man a outros e outras creadores e creadoras chegados desde outras disciplinas, chegados desde outras linguaxes creativas que poden abrazar un mesmo contido desde brazos tan diferentes e ao mesmo tempo crear estes produtos híbridos que falan con diferentes falas, con diferentes idiomas, pero que poden resultar tan expresivamente rendibles. Hoxe queremos ir fiando diferentes propostas de colaboración con outros artistas e con outras artistas inspirados ou a mellor acuciados, incitados dende os versos que levo feitos. Comezamos a xeito de intro cun videopoema xa antigo, pero que nunca fora proxectado aquí, e que hoxe teño a sorte de poder proxectar. Grazas, desde logo, ao CEGAC por contar con nós para estas novas prácticas interdisciplinarias, nas que tan fondamente cremos, ou transdisciplinarias. Nos, aquí onde nos vedes, tamén somos trans, en algún lugar do noso corazón. Digo que ese videopoema foi o que abriu este acto esta noite, xa pasado, pero imos centrarnos máis no traballo máis actual, sobre todo alentado pois a raíz do libro Profundidade de Campo, que fora a última entrega, e imos comezar coa plástica, sabedores de que estamos nun museo que se arrende sobre todo ao traballo da plástica, que xera amosarvos, desde logo sempre co acompañamento de suxeitos da música de Jesús e de Isaac, o traballo desenvolvido por Isabel Pintado, baseado nun dos poemas de Profundidade de Campo, que leva por título Contos de Fadas. Fíxose unha plaquete de artista con casi 40 pinturas orixinais inspiradas neste traballo, e hoxe temos a sorte de poder amosarlo tamén neste xeito. Contos de Fadas. Érase unha vez, e ao final do conto, a carapochiña era unha loba, a arboína un leñador, a devoradora unha asceta, a libérrima un completo compendio de dependencias, a mística
Grazas, Isabel, por